veño a falarche das novidades. Non sei se sabes que hasta o ano pasado ou hasta este ano, máis ben, hasta finais do curso pasado, é dicir, hasta xuño, estivemos facendo Cris e máis eu as xornadas de centramento. Ben, xa non vamos a facer máis xornadas de centramento. Nos vamos a seguir traballando xuntas en outros proxectos distintos, pero eu, como xa vos adiantei en días anteriores, recupero os obradoiros de reconexión, que xa non van a ser obradoiros en sí, sino que vai a ser un programa longo de 9 meses que vai dende outubro hasta xuño. É algo que vou a conducir eu sola, igual que facía antes, que teño moitísimas ganas, que busco un grupo de 7 persoas, porque quero facelo en formato moi pequeno para poder acompañarvos a todas coa maior e coa mellor das atencións, a lo menos a mellor que estea nas miñas mans. Quero convidarte a que entres na web, a que vexas toda a información que xa está ali colgada, que si teñas calquer tipo de dúbida que me poidas escribir ou me poidas chamar, e intentarei resolvelas todas. Explico nun vídeo nas redes, tanto en Facebook como en Instagram, como no TikTok, como na canle secundaria de YouTube, na de Vaya Adestradora Emocional e da Risa, explico un pouco que é isto da reconexión. Tamén o tes na web, posto por escrito. O ideal é experimentalo, pero se ti estás buscando algo que teña que ver co movimento, que teña que ver coa creatividade, algo que che permita irte descubrindo, que che permita conectarte con cualidades como a alegría de vivir, coa creatividade, co movimento, coa enerxía do disfrute, co da curiosidade, co entusiasmo, que é algo que eu adoro. Se estás buscando eso, se estás buscando poder escoitar o que a túa alma di, se estás buscando poñerlle forma ás cousas que sintes dentro, que non eres quen de poñerlle palabras, transmutalas en outras cousas que te permitan evolucionar, entón estás buscando reconexión. Si queres explorarte, coñecerte, centrarte e reconectarte con quen realmente es ti e co que viñeches a facer aquí, esta é a túa dinámica. Agárdote en Caldas de Reis a partir de outubro. Sí que é certo que en este programa non van a ser talleres soltos, obradoiros soltos como en outras ocasións. Isto sí que pide un compromiso de empezalo e rematalo, porque quero, en este caso, porque vou a ser eu soa, traballar con un grupo, sempre o mesmo grupo, e que non vaya entrando e saindo xente, sino que ese grupo que empeza sexa o grupo que remata. Ben, se tes calquera tipo de dúbidas, estou a túa disposición. Vémonos. Unha aperta moi grande.